bueno, que podo decir? Por suposto, en primeiro lugar, o agradecemento ao señor alcalde da Corporación Municipal por otorgarme este galardón tan especial. Sen dúbida o máis especial, o máis importante, ou polo menos o que máis cariño lle teño da miña trayectoria deportiva, o máximo galardón que a túa cidade pode ofrecerche, pois é algo para estar moi orgulloso e moi contento, que realmente non sei se merezco, porque ao fin e ao cabo tampouco hai que perder a perspectiva e só fago un deporte o mellor posible, poño todo o meu esforzo nel, pero bueno, hai moitas outras cousas máis importantes na vida. Por a miña parte, pois estou moi contento, moi emocionado por todas as intervencións de compañeiros, de amigos que falaron sobre a miña persoa, facendo casi unha pequena biografía da miña trayectoria, por lo tanto non vou estenderme moito nese aspecto. Simplemente quero agradecer a todos os que estades aquí, a todos os rapaces que, sobre todo, non? Que espero que non sei se podedes ter de exemplo o que eu fago, pero bueno, que sepades que para conseguir as cousas na vida o máis importante é traballar duro, superar os obstáculos, como tiven que superar eu e tiveron que superar moitos outros deportistas e moita outra xente para chegar alto, e animarvos a que loitedes por os vosos soños, non? Agradecer, por suposto, en primeiro lugar a miña familia, os meus pais, pois sempre foron unha peza clave na miña trayectoria como deportista e como persoa, dende que empecé a facer deporte, dende que empecé a xogar ao fútbol, dende que empecé na natación, pois sempre apoiaronme, levaronme ás competicións, a adestrar a 6 da mañá cando tiña que ir a adestrar antes de ir ao colexio. Bueno, sempre foron e siguen sendo a día de hoxe unha peza clave na miña carreira deportiva. Das intervencións que tivemos hoxe aquí, quero agradecer a todos eles, en primeiro lugar a Aitor como representante do Natación Ferrol, sen dúbida pois, o clube da miña vida, no que levo, como ben dicía, casi 20 anos, no que formeime como deportista, aprendín a adestrar, aprendín moitas cousas, moitos valores que hoxe siguen marcando a miña vida e son fundamentais. Por tanto, moitas gracias a Aitor, a todos os compañeros que me seguir competindo con vos de vez en cando é unha honra e unha das cousas que máis ilusión me fan. A Cali, por suposto, como presidente do Triatlón Ferrol, pois teño unha relación tamén moi especial con él, aparte de ser veciño, coñezo a Cali desde que teño uso de razón prácticamente, e bueno, e logo, pois, casualidades da vida, pois, cando comecei a facer triatlón, pois, tivo esa iniciativa de crear esa sección de triatlón no Club Natación Ferrol. Foi algo moi importante, como decía él, con moi poucos medios, porque naquelas épocas o triatlón era prácticamente descoñecido, houve que loitar con, bueno, pois, un pouco custa arriba para conseguir apoios, para conseguir que o triatlón pois tivera algo de oco nos medios de comunicación, pero sempre tiven o seu apoio, sempre axudoume nas etapas tempranas da miña carreira deportiva, que é cando é máis importante, cando é fundamental, non? Agora estou orgulloso de ver o Triatlón Ferrol na situación na que está hoxe en día, con unha boa base de rapaces, un club referente a nivel nacional, e bueno, eso para min como triatleta, que dos que empezamos aquí cando non había nada, pois é algo moi bonito de ver, non? E por suposto, quizáis unha das persoas máis importantes na miña trayectoria, na que máis aprendín, José Río Seco, que tiven a sorte de que me adestrara dende o principio da miña carreira deportiva como nadador, cando tiña 10 ou 11 anos, de crecer con él, de aprender moitas cousas a nivel de adestramento, a nivel personal, a nivel de valores, e sen dúbida, se hoxe estou aquí arriba, pois unha parte moi importante de eso, pois é gracias a José, non? Que sigue facendo a súa actividade, sigue formando deportistas, sigue formando persoas. Bueno, quero agradecer de forma moi especial toda a súa axuda nos primeiros anos, e tamén os meus primeiros anos como deportista profesional, de poder conseguir ese campeonato de Europa que conseguimos en Copenhague, o Mundial de Vancouver, o sabor, pois, agridulce dos Xogos Olímpicos, que por suposto para os dous foi un
palo importante, ¿no? en Pekín, cando quedeime con ese cuarto posto que despois da trayectoria que levaba, pois soubo a pouco, digamos. Pero quizáis, por suposto, estou moi contento con a miña medalla de Londres, e o quizáis un maior éxito da miña carreira deportiva, pero a experiencia de Pekín, o ser capaz de superar esa adversidade, esa situación tan complicada, seguir adiante, manterme adestrando, esperar outros 4 anos para volver intentarlo en Londres, creo que esa foi unha experiencia das máis enriquecedoras da miña carreira deportiva. Eso o digo agora que xa teño a medalla, pero bueno, no seu día, sen dúbida, foi un golpe duro. E nada máis, de novo, moi agradecido por este premio, gracias a todos por estar aquí. Bueno, esperemos que a miña carreira deportiva siga adiante, espero poder conseguir todavía maiores títulos dos que levo ata agora. O obxectivo de Río 2016 é moi ambicioso, terei xa 33 anos, pero non dubidedes que vou estar loitando o máximo por conseguir mellorar, como sempre, e a única forma de mellorar é conseguir a medalla de ouro, así que vamos a intentarlo.